Alba Pérez, eu son a coordinadora do Lauro. Bueno, eu vou falar un pouco no nome de todos os meus compañeiros, traio a chuleta, non son tan original como compañeiros. Ben, como todos os anos, os centros educativos do Barco unímonos para conmemorar as letras galegas a través dun proxecto común que saque a autora premiada das aulas e permita, non só ao noso alumnado, senón tamén a toda a comunidade escolar e a veciñanza da vila, que coñece un pouquinho máis de preto esta A autora premiada pola Academia este ano é Begoña Caamaño, que foi unha escritora excepcional, atravesada pola sensibilidade e polo compromiso. Unha autora contemporánea que deu voz e letra a causas sociais do seu momento, pero que chegan ata o noso día. E que segue sendo necesario reivindicar de alguma maneira. Feminismo, sororidade, solidaridade, justicia social e, unindo todos estes puntos, unha rede de apoio e de compromiso que hoxe en día parece ser máis necesaria que nunca. O proxecto que presentamos nace desa necesidade de unión e de apoio, e de aí o título tan revelador que escollemos, que é Tecendo a Liberdade. Tecendo a Liberdade é unha proposta que busca fomentar no noso alumnado máis alá do coñecemento da súa vida e obra o achegamento a esa mirada sensible, solidaria e comprometida. E decidimos plasmalo a través dunha serie de actividades que involucrasen o noso alumnado, pero que ao mesmo tempo, como mencionei anteriormente, saian das aulas e ocupen merecidamente o espazo público.